Agustín, doble presentación entón hoxe, non? Si, é unha doble presentación. Son dous libros que, bueno, un deles está xa de tempo atrás, estuvo aí atrancado un pouco na editorial, e, bueno, e saíron os dous casi xuntos neste ano. Moi ben. Que nos dirías de traballos e costumes das nosas aldeas? Ben, traballos e costumes das nosas aldeas son unha pequena síntesis dos traballos, das costumes, das vivencias, da cultura que había fundamentalmente, xa non hai, nas nosas aldeas. Sí. Está referenciado fundamentalmente ao que é o século pasado hasta os anos 70, que máis ou menos 70 nesa década foi cando empezaron a esmorecer as aldeas por mor da emigración, etc. Entonces, a partir de aí, incluso con certas, entre comillas, modernidades, pois foron, digamos, desaparecendo moitas costumes. Eu ben por participación en traballos das aldeas na miña xuventude, ben despois por o que foron, digamos, conversas da lareira, conversas de fiadeiro, conversas nas horas da sexta, tanto a nivel familiar como a nivel comunitario, pois, bueno, teño un coñecemento máis ou menos do que son estes traballos. Aquí isto quixeno dividir por unha banda no que son os traballos, digamos, anuais, de que son os traballos, digamos, comunitarios e de que son traballos ocasionais. No tocante aos traballos anuais, pois habería, digamos, que falar, entre outros, e seguro que máis de un quedou, digamos, atrás, pois habería que falar da sementeira. Había dúas épocas no ano fundamentais na sementeira. Unha era a época dos meses de marzo, abril e maio, cando a xente adoitaba sementar, digamos, as patacas, os millos, o millo, as legumes, fabas, garabanzos, etc. E tamén, digamos, o liño. O liño era moi importante, sobre todo na primeira metade do século pasado, era moi importante na vida das familias da aldea. E logo despois había outra época da sementeira, que era finais de agosto, setembro e comenzos de outubro. Aí, a finais de agosto, despois xa de restrabar as leiras despois da seca do centeo, etc., pois viña a sementeira dos nabos. A sementeira dos nabos era sumamente importante na economía familiar, sobre todo para sustento dos animais, vacas, becerros, porcos, etc., e tamén o que se aproveitaba, digamos, para as persoas. Está encadrada no xénero etnográfico. O libro rememora nos casos que nos descubren, ao fin do cabo, como era aquela vida. Son episodios que pertenecen a un campo de traballo do lugar natalicio do autor, en Xunqueira de Andía, non? É unha secuencia cronolóxica de tarefas e costumes extrapolables a calquera outro núcleo de Galicia. Preto de 2 millóns de povos de Galicia baleirados, 1200 e pico un só veciño, según as fontes Rina, é unha semblanza un pouco de o que nos presenta el nesta obra. Son acontecementos que lastimosamente só quedarían reproducidos na emulación da exaltación dunha festa. Podían ser perfectamente calquera desas cousas unha parodia do Entroido, ou podría ser tamén, que agora tamén xa empeza, podes empezar a discar, puristas que ven sentido, ven tranquilidade, ven unha filosofía, o razonamento e o povo.
fundamentalmente con vacas, o que podía a vaca en parceria ou as vacas, pois cuidabas, e logo despois, e cando vendía os becerros, pois tiña que lle dar unha parte, digamos, ao dono, etc. Mais ou menos deuse hasta os anos 50 do século pasado, despois foi desaparecendo, era cando unha persoa por turnos levaba os animais, digamos, ovellas, cabras, etc., ao monte durante un día ou durante 2 días, según os animais que tivese, e íbanse tornando así a familia. Pouco a pouco, despois foi, digamos, desaparecendo ou mutando, e era cando, digamos, en algúns casos xa había unha persoa a que lle pagaban, e pouco a pouco foi desaparecendo. E logo despois outro era tamén a carreixa da terra. As familias eran moi numerosas, cando un fillo ou unha filla se casaba, pois normalmente adoitaban facer a súa casa. Había que carreixar a pedra, primeiro, claro, había que contratar a unha cuadrilla de canteiros para que a cortaran, para que a prepararan, e logo despois levala para onde se fixese a casa. Que era donde se movía todo o gran, tanto centeo como millo. Nesta zona había fundamentalmente 2 tipos de moinhos. Había un moinho típico de río que bebía todo o ano porque tiña auga suficiente, e logo despois había o moinho de regato, que ese moinho de regato moía fundamentalmente nos meses de novembro, decembro e xaneiro, fundamentalmente cando as familias estaban cebando os porcos, etc., que era cando máis se precisaba, donde fundamentalmente nun espacio que podía ser normalmente unha corte coberta de palla, de folla, etc., xuntábanse nas noites de outono e inverno as mulleres a fiar, a cortar, etc., e iso por unha banda, e por outra banda, os homes ian ali, digamos, a charlar, socializar, etc., íamos tamén os nenos a escoitar. Entón, certas cousas, certas historias, etc., pois tamén se aprendían ali. Era un pouco nese sentido. Despois chegaban a mellor nos xoves ou no fin de semana, eran os días máis sinalados peso, tamén chegaban, digamos, mozos ao mellor de outras aldeas, etc., pois para cortexar algunha moza, etc. Ou ben, sencillamente, para pasar o parte da televisión tampouco había. Se xuntaban 2 persoas para regar na mesma zona, pois entón compartían. Despois había tamén, entre comillas, a picaresca de que había xente que ia por a noite xa tarde a botala para o xeoeiro e así quedaba toda a noite. Iso non estaba regulada e máis ou menos funcionaba así. E logo despois había a rega do verán, que era, digamos, a rega dos produtos do campo, que esa rega si estaba fundamentalmente regulada. Entón, cada quen, según os días, a extensión que tivera, etc., pois tocaballe un día ou unhas horas, etc., pero era aquel tempo, un tempo fixo. Logo despois había tamén, por menos en algunhas zonas, aquela outra modalidade donde había unha laga que durante o día se enchía, durante o día e a noite, e logo despois a mañá cedo ia unha persoa para lle abrir, e unha vez que se vaciaba tapaba para ele. E xogaba un pouco, entre comillas, a picaresca, porque se eu chego antes, son eu que lle abro, que eu tapo para min. Entón, iso, en anos de sequía, deu incluso lugar a que algunhas persoas fosen dormir ali toda a noite para ser os primeiros da mañá, claro. Era un pouco nese sentido. Logo, rematei un pouco facendo unha mínima mención a como era o ensino naquela época. O ensino naquela época era sumamente deficitario, escolas unitarias onde as había, que na maioría das aldeas non as había unha por cada parroquia, por nenos e nenas tiñan que ir, as nenas casi non ían, tiñan que ir ali por camiños cheos de bolleiro, días de chuvia, de frío, etc. A chegada da Segunda República mellorou un pouco a situación, pero claro, a Segunda República non tivo tempo, foron os anos que foron e aí rematou todo. Ca chegada despois da ditadura, que a depuración que houve no corpo de ensinantes prácticamente tendeu todo a cero.
salientei tamén hai un pouco o que era o tema das escolas do Ferrado, que en moitas aldeas ou en algunhas aldeas, como non había escola oficial, pois algunha persoa que tiña certos coñecementos dáballe clase extraoficial aos nenos, mozos, etc. O que se entendía daquela, saber ler e escribir e as 4 reglas. Sería así un pouco moi ben, pois trataches os temas máis importantes, claro que sí, para que as novas xeracións vexan como se vivía antes, verdade? É que é un pouco nese sentido, porque isto hoxe a un adolescente de 15 ou 16 anos dinche que iso é a prehistoria, iso era na época dos gregos, dos romanos, etc. É un pouco nese sentido. Moitísimas grazas. Grazas a ti.